Bueno, moi boa tarde a todas e a todos por estar aquí hoxe acompañándonos nun serán tan especial previo á celebración das letras galegas que xa están aí chamando as portas. Para min é un serán feliz porque deixou de chover, punto número 1, e punto número 2, porque estamos aquí xuntas celebrando a saída desta biografía de Montse Pena Presas, que é unha grandísima amiga miña, e estou feliz de recibila na cidade de Vigo e na miña libraría de cabeceira. Para min estar na librería Cartabón significa de algún xeito estar na casa, rodeada de libros e sobre todo rodeada de unha parella de libreiros que defenden por riba de todo o libro galego e nos tempos que corren é de agradecer. Son uns loitadores. Intempestiva, unha biografía literaria de Xela Arias, é un libro moi especial, é unha biografía editada pola editorial Galaxia que eu tiven a fortuna de ver como ia medrando, como se ia desenvolvendo. Tamén vivín como Montse facía moitos quilómetros nunha época moi complicada porque coincidiu cos peches perimetrais e a verdade é que eu que falábamos prácticamente a diario vivín con ela esa experiencia de ter que pedir permisos para ir a todas as partes, porque se algo caracteriza a este libro é que é unha biografía moi rigorosa. Montse é unha muller nese sentido moi fiel aos feitos e que se tivo que documentar nun tempo récord. E ao fío disto, creo que é bastante ilustrativo este arranque: pintar o mundo que percorres ou un limiar necesario. Na tensión entre o imaginar, o saber e o interpretar nace unha biografía. Non pode ser de outro xeito, aínda que ás veces nos esqueza. Unha biografía, di Montse, é un relato construído sobre datos reais. Quizais un dos retos máis importantes aos que se enfrontan estas páxinas é a consciencia, por parte da autora, de que a proximidade coa biografada e a existencia aínda de tantas persoas que conviviron con ela nos diferentes terreos da súa vida, o persoal, o laboral e o creativo, poden provocar que alguén dos e das que a coñeceron de preto consideren que estas páxinas non reflicten adecuadamente o anaco da escritora, da amiga, da compañeira que quixeron e xa non está. Por iso compre insistir nesa idea de que a autora se converte aquí en personaxe e a súa vida nun relato. Neste caso vai acompañado de música, dada a importancia e a influencia que tivo tanto na súa creación como na súa vida. Tanta que moitas destas páxinas se escribiron ao son dos seus grupos e músicas predilectas. Xela Arias foi unha muller adiantada ao seu tempo, foi unha poeta rompedora. Creo que eses temas van sair nesta conversa que Montse máis eu imos fiar. E antes de iniciar esa conversa, benvida, Montse, á cidade de Vigo, e grazas por estar aquí acompañándonos neste serán. É unha das primeiras cousas que che quería preguntar é precisamente agora que estamos tan xa ás portas do Día das Letras, que ti xa fixeches tantísimas entrevistas, porque a verdade é que agora mesmo Montse Pena é unha voz realmente autorizada para falar da vida e da obra de Xela Arias. Como valoras ti todo este impulso social, esta conexión coa colectividade? Parece que por fin, non, a figura de... porque nos últimos anos eu observei que non fora así, pero este ano sí, por fin, parece que de novo a autora homenaxeada polo Día das Letras Galegas consegue romper esa barreira e asolagar todos os distintos núcleos sociais, centros de ensino, de secundaria, sobre todo, que iso é moi importante. Que valoración fas ti desta figura, deste suceso?
Bueno, se me deixas, Ledicia, aproveito para darvos a todos as boas tardes, para dicirvos que estou realmente emocionada, non? Por varias cousas que se dan cita hoxe aquí. En primeiro lugar, porque a presentación sexa na cidade de Vigo, que é a cidade por excelencia de Xela Arias, porque estean aquí Amparo Castaño e Lois Arias, a nai e o irmán pequeno de Xela, que lles agradezo moitísimo a súa presenza, porque se eu estou algo enleada estes días non me podo imaginar, ou bueno, un pouquiño si mo imagino como andan eles, e o agradecemento é público, non só no libro, senón por toda a axuda que me prestastes, non únicamente na primeira entrevista, porque eu fui unha biógrafa un pouquiño pesada, entón de cando en vez chamaba a casa, escribía un correo, preguntaba cousas, ata o último momento, verdade, Lois? Estivemos aí intentando saber cal era a moto que comprara Xela cun dos seus primeiros soldos en Xerais. Con moitas cousas como estas, pois lle din moitísimo a lata, e quero agradecer tamén a todas as persoas que estades esta tarde aquí, onde hai amigos e amigas de toda a vida, algún exalumno que é un profesor estupendo e a quen lle agradezo moito que esteades aquí, e sobre todo tamén a Gonzalo e Maribel, porque xa dixo Ledicia que éramos moi amigas, e a súa casa libreira en Vigo e dende hai xa un tempo a miña casa libreira en Vigo, aínda que lles compro moi pouquiños libros, porque eu vivo en Santiago e só os visito para cousas moi puntuais, pero a ver se o solucionamos. Dito isto, eu penso que estas letras están superando todas as expectativas, non? Creo que había xa algúns anos que o Día das Letras Galegas vivía moi de costas a sociedade, non? Respectando moitísimo as anteriores figuras ás que se lles dedicou nos últimos anos, e poño un pouquiño como exemplo Antonio Fraguas. Carballo Calero non nos vale porque o ano pandémico foi un ano perdido a todos os niveis, pero claro, é moi difícil entusiasmar a nenos e a mozas coa figura de Fraguas, que ten moitísima importancia, foi un etnógrafo moi singular, pero nin sequera cando estudábamos filoloxía galega falábamos de Antonio Fraguas en profundidade. O caso de Xela Arias é un caso totalmente contrario, porque os seus versos son capaces de interrogar as persoas novas. Eu vino co meu propio alumnado, eles e elas queren saber e queren máis, non? E aínda que de algunhas cousas, como esa icona, por exemplo, da chupa de coiro, está ben que non as banalicemos, serven para atraelos. E se atraemos a todo ese alumnado e a toda a sociedade cara a figura de Xela, en realidade estamos conseguindo máis lectoras e lectores en lingua galega, que en todo caso o obxectivo último do Día das Letras, na miña opinión, debería ser ese, non? Tiven, ademais, nalgúnas das entrevistas que fixen estes días, pois experiencias moi chulas, sobre todo con xente nova que leva podcast, e que preguntaban ilusionadísimos pola figura de Xela Arias. Esa gaña de saber, esa gaña de divulgar, eu creo que é co que nos temos que quedar. Eu, persoalmente, sinto este 17 de maio como unha verdadeira festa a todos os niveis, e oxalá sexamos quen de trascendelo e de conseguir que 2021 sexa o ano Xela Arias, que a festa non acabe o 17, que sigamos celebrando a súa figura, os seus versos, a súa música, o seu exemplo. Eu creo que vai suceder. Teño a sensación de que está pasando algo semellante ou incluso superando o que sucedeu co ano Lois Pereiro, que era tamén unha figura moi transgresora, que conseguiu pois callar na sociedade, sobre todo na sociedade moza. Foi unha auténtica revolución ese ano das letras, eu recordo especialmente intenso. E neste ano tamén teño esa mesma sensación, que é moi bonita e sobre todo tamén, creo eu, moi esperanzadora, porque conecta con ese público que necesitamos achegar tamén a literatura e a lingua galega. Dicía eu ao principio desta presentación que para min un dos retos como observadora
máis grandes da escrita desta biografía é o tempo co que contaches para facela. Escribiches este libro nun tempo récord, tendo que facer todo ese percorrido de visitar as persoas as que tiñas que entrevistar no momento dos peches perimetrais da pandemia. Mesmo houve momentos nos que dubidaches se debías ou non afrontar este proxecto. Como se consegue en tempo récord sacar adiante unha biografía como esta? Sí, a verdade é que ao principio duvidei porque eu calculaba, sabía que tiña 2 meses para entrevistar e para escribir. As persoas que, bueno, seguides un pouco máis de cerca o meu traballo por amizade ou por coñecemento previo, eu teño un proceso de escrita moi lento, e eso sei, non? Entón, estaba super agobiada por intentar facer o maior número de entrevistas, logo decateime de que eran menos entrevistas, pero de máis calidade, non? E tamén porque me pechasen as bibliotecas. Tiven un mes as bibliotecas pechadas, e eu que son moi filóloga de libro, de ir a xénese, de ir aos textos, pois aí flaquei un pouco. Que pasou? Que eu creo que o propio proceso foi moi emocionante e que a figura de Xela me foi gañando porque iba tirando pola miña escrita, non? E sen querelo, pois, cando faz unha biografía, claro, é a miña terceira, entón, tes un diálogo mental coa persoa da que estás escribindo, un diálogo mental que vai dende a admiración, dende querer buscar cales son os puntos cardinais, tanto no afectivo como no bibliográfico, ata pois un constante estar aí detrás das súas obras, non? Estábame acordando agora dunha frase que me dixo hoxe a miña filla, que ten 10 anos recén cumplidos, non? E que lle dixen: hoxe vou ir a Vigo, queres vir comigo? E contestoume: mamá, é que eu podo recitar Xela sen que esteas ti. Porque claro, a pobre rapaza debeu aturar tantas conversas e tal, que dixo: no, eu outra presentación non quero, neste momento non podo. Temos unha experta pequena sí. en Xela Arias. Fíxate que unha das cousas para min máis bonitas foi que a medida que ti ías escribindo a biografía, ías contándome cousas. Escribían, mandábame audios de WhatsApp ou era moi pesada, Leli, dío. Foi maravilloso para min, porque fun aprendendo moitísimas cousas sobre a obra, a figura e a vida de Xela Arias que eu descoñecía ata o momento. Entón, para min, acompañarte como observadora, non? Ou como amiga que está aí durante este proceso de creación foi moi importante, porque eu sentía que me estaba formando e que estaba aprendendo. E unha das cousas que a mí me chamaba moitísimo a atención era que ti me falabas dela como se fose unha amiga, como se a coñeceses. Eu pensaba, é que parece que non se coñeceu a Xela, que compartiron cousas xuntas. Tal era a intensidade, o detalle dos datos que me ia proporcionando, que eu tiña esa sensación, o fío do que acabas de dicir, dese diálogo interno que acabas establecendo coa persoa biografada, non? É que ti vas como facendo un mapa, vas facendo eses mapas que vos dicía eu do mapa da obra. Sentíame un pouquiño máis segura porque, bueno, o ser filóloga, o escribir artigos sobre literatura, ti tes unha opinión dos libros que vas contrastando. E logo no mapa afectivo, para min foron claves as entrevistas, dende as entrevistas coa familia, con Darío, tamén foi moi importante, e non porque eu estaba tan bloqueada con Darío, xa yo contei en Compostela, que foi moi bonito, porque apareceu Darío así de súpeto, estaba como escondidiño nunha ruela tan, bueno, prudente como é. E para min esa conversa abriume a Xela nai. Eu conectei moitísimo con iso, porque temos falado que cando Xela falece, pois Darío tiña os anos da miña filla, non? Entón, hai unha identificación aí. E foi moi importante, ademais da familia, a entrevista con Ana Iglesias, unha das mellores amigas de Xela, da carreira, que me abriu a Xela amiga. Eu sempre digo que
ás veces os amigos e as amigas nos coñecen mellor que as propias parellas, porque teñen como unha imaxe máis global de nós, en diferentes ámbitos, non? Ana díxome unha frase da que sempre me lembro, que era que a Xela nada do mundo lle era lleo. E entón, aí me está demostrando a capacidade de escoita, a curiosidade por comprender o mundo que a rodea, que ten que ver co seu interese en causas sociais. Abriume unha nova perspectiva. Evidentemente, eu por idade e por localizacións distintas nunca coñecín a Xela, e iso era algo que me daba moitísimo respecto, porque é o risco que sofres cando fas a biografía de alguén que faleceu hai relativamente pouco, non? Non é o mesmo facer a biografía de Castelao que facer a biografía de Xela Arias, porque xente que coñeceu a Castelao pois xa non queda, Claro. pero xente que coñeceu a Xela, que foi compañeira, que foi alumna, hai infinitas, non? Claro. Infinitas persoas. Fíxate que eu na universidade lía moitísima poesía, e recordo cando cheguei ou chegou a min ou nos encontramos, foi un bonito encontro, Tigres como a cabalos e máis eu. Eu descubrín, ou pensei, no momento de entrar neses versos e nesas fotografías, pensei, que non se fixera algo así ata este preciso momento. Ese diálogo rompedor entre os corpos, os versos, esas fotografías tan delicadas, e me impactou moito esa obra de Xela, a verdade. E agora ti que tes esa perspectiva de filóloga, de biógrafa, como valoras ou que destacarías da traxectoria poética de Xela? A min interesanme sobre todo dúas cousas. Por un lado, a súa capacidade para conectar con diferentes artes. Ti o acabas de dicir, non le di en Tigres como a cabalos, ocorre dunha maneira moi diferente. Penso que, ademais, moitos chegamos á poesía de Xela por ese libro, porque ten un impacto visual moi evidente. Eu acórdome de estarmos na cafetería de filoloxía un día, e miro para Robert porque pasamos algún tempo ali, e que apareceu un amigo noso con Tigres como a cabalos e dixo: mirad este libro, e quedáramos todos impactados coa descuberta, non? Onde estaba esa autora, eses poemas? Claro, debía ser ano 2000, 2001, Tigres como a cabalos xa estaba esgotado, non? Pero tamén pasa en Denuncia do Equilibrio. A primeira edición de Denuncia do Equilibrio xa ilustrada por Xosé Guillermo, o amigo pintor, voulle chamar así, de Xela, e ese diálogo entre ilustración e poesía pois é moi suxerente. Logo ven Darío Diario, que recoñezo o meu libro preferido de Xela Arias, que tamén estivo fora de circulación moitísimo tempo, e que creo que oxalá todas as nais, cando acabamos de ter unha filla, un fillo, tivésemos acceso a ese texto, porque esa idea de acompañarse en estorbo, de deixar ser, estando presente, é fundamental para esa crise que che supón a maternidade a tantos niveis. E despois está Intempériome, non? Que é o diálogo coa música. No seu momento houve unha composición de Antón Pulido Fillo que se estreou en Tui, pero a idea era presentar Intempériome con música improvisada e Xela Arias recitando. De feito, o volume que acaba de sacar Edición Xerais, dame igual absolutamente facer publicidade de outra editorial, porque non estamos aquí, verdade? Estamos aquí para falar de Xela, pois sae con esa voz de Xela recitando, e que é unha maravilla escoitala recitar, non? Eso sería a liña fundamental para min, esa idea de innovación e de ir dialogando con outras artes. Pero eu creo que tamén habería que sinalar esa procura da voz propia. O que fai unha autora é que teña algo que dicir dunha maneira orixinal, e ela teno tanto e de maneira tan profunda que é indiscutible cando ti te achegas a eses poemas. Indiscutible, potente, calla.
ademais se ti te vas achegando á súa poesía, na miña opinión hai un proceso de depuración, dende os versos máis surrealistas, de imaxes contrapostas, de denuncia do equilibrio, a ese verso que queda no mínimo, pero que é superpotente no seu significado de intempériome, non? Onde xa non só xoga cos pronomes, senón que as palabras están rotas para interrogarnos. Acabas de mencionar a relación de Xela coa música, que foi evidentemente moi importante na súa vida. De feito, ela chegou a escribir letras de cancións. Sí. E o fío tamén do que acabas de dicir dela recitando, que é moi emocionante escoitala. Eu escoitelle dicir a algunha persoa que foi amigo íntimo dela, dicir, eu aínda non consigo escoitar ese CD que ven dentro dese libro que acabas de mencionar, publicado por Xerais, aínda non estou preparado para escoitala, porque me emociono tanto que non me atrevo, non quero. Supoño que, claro, cando unha persoa morre con esa idade, esta aínda tan próxima, temos os afectos a flor de pel, non? Todas as persoas que a rodearon, que a coñeceron, e é normal. E tamén di moito desa capacidade dela para rodearse de persoas que a quixeron. Eu teño esa sensación que era unha persoa moi especial e moi querida tamén. Eu creo que xa o dixen algunha vez, pero se eu morrese mañá, gustaríame que me lembrasen como a lembran a ela, porque xa non digo da familia, evidentemente, pero nos ollos dos amigos e das amigas é que hai luz. Hai luz. E a min mesma me pasou que eu, a primeira vez que escoitei a voz de Xela, ademais de un libro CD que tiña dende que era adolescente, onde varias poetas recitaban versos a Rosalía de Castro, non? Foi nunha entrevista que lle fan na TVG e quedei impactada, porque pareceume como unha voz moi baixiña, pero moi potente a vez, non? É como aí a forza interior, con esa imaxe que dei. E creo que esa voz, ademais, foi moi importante na súa obra, porque algunha vez se ten dito, eu insisto moito nisto, que Xela tiña unha obra, bueno, non escasa, pero xusta. E eu creo que a súa obra se expande en todos os recitais que realizou, en todas as publicacións periódicas nas que colaborou. Eu creo que hai que ir a outro concepto de obra, a esa pegada social, a esa pegada nos recitais, que por desgraza son irrecuperables, e ata esa pegada musical. Bueno, a pegada musical, que foi a colaboración co grupo Desertores de aquí de Vigo, nos anos da movida, ao final ela mesma non quedou moi satisfeita, porque claro, un grupo de rock que che pide? Pois, bueno, digo como se eu fixese letras de grupos de rock. Non, desminto iso totalmente. Que che pide un grupo de rock? Pois que repitas, que fagas estribillo. Claro, para ela a escrita era un exercicio de liberdade. Entón, acabou deixando de colaborar porque é como se a ti che din, Ledicia, escríbenos un libro infantil, non sei, que trate do valor da igualdade. Pois seguramente se o escribes libremente saeche, se non é libremente, esa creación está moi limitada, non? En todo caso, Xela era unha muller poliédrica, poeta, letrista, tradutora, que eso tamén hai que destacalo. Podemos considerala tamén a primeira muller editora en lingua galega. A súa figura é demasiado potente como para pasar desapercibida, e creo que ademais conquistando diversos eidos. Acabas de falar tamén da súa presenza en recitais, sempre pegada a causas sociais, como agora mesmo para min é unha das caras do recital Burla Negra, moi presente a todos os niveis. E como tradutora, sobre todo, a min como que me gusta destacar que ela trouxo para a lingua galega moitos libros infantís e xuvenís que para min foron moi importantes. Ela, por exemplo, traduciu a Roald Dahl, e logo ela mesma atreveuse
a escribir unha obra infantil que non te amola, que era inédita ata hai cousa de un par de meses escasos, sí. que Galaxia pois sacou do prelo. Sí, a min gustame moitísimo reivindicar a faceta da traductora e sobre todo da editora, porque creo que ás veces, perdón por isto, Ledi, pero nos quedamos moito na cara das autoras e detrás no mundo do libro hai toda unha serie de persoas que traballan para que nós teñamos libros que levarnos á boca, non? E máis nos anos 80, cando ela empeza a traballar en Xerais, a xente que hoxe temos 30 e pico, 40 anos, non teríamos tido libros infantis e xuvenis que ler se non é por xente como a Xela. E non esquezamos tamén que o mundo da edición segue sendo un mundo moi masculino, e creo que é de xustiza reivindicala tamén como editora e, por suposto, tamén como traductora. Un oficio que, ademais, tiña moi presente na casa, non? Porque o seu pai, Valentín Arias, é unha das voces pioneiras da traducción en Galicia. Gústame, ademais, moito que recuperes esa idea de que traduciu a Roald Dahl, porque agora moitas veces saen como os grandes nomes que la traduciu, pois James Joyce, Angela Carter, pero eu quero me quedar tamén con que nos deu libros para esa colección Xabarín que tanto limos a xente do noso tempo, esa voz de Roald Dahl, e mesmo traduciu Banda deseñada nun proxecto que foi moi ambicioso, que foi grazas ao empuxe tamén da editorial Xerais, pero que por desgraza non foi a flote, cando moitos nenos e nenas se enganchan á lectura a través da banda deseñada, que segue será algo fundamental, non? Algún autor na presentación de Santiago presumía, dicía: a min editoume Xela e viña coa súa moto a traerme original coas correccións e logo viña a recollelo para que eu, e o dicía como presumindo, non? A min editoume, ela foi a miña editora, que me gusta moito escoitar ese tipo de anécdotas. Algúna persoa tamén coa que eu falei me dicía que ela era super puntillosa corrixindo e que podías discutir con ela sobre unha palabra, non esquezamos que son os anos en que se está sentando a normativa, bastante tempo, non? Pero se ela estaba segura de que tiña que ser esa palabra, pois ía esa palabra. E, bueno, gústame ese traballo de orfebre, de neurocirurxá, que está aí buscando que encaixa mellor aquí, non? Este libro está cheo de literatura. Monsesá advirte no seu subtítulo que é unha biografía literaria, por iso eu, ao principio de todo, lín ese arranque desa nota ou ese limiar que adianta o contido que vai ter. O caso é que, bueno, hai pasaxes que son emocionantes, e moitas. E a medida que avanzas, vas lendo máis e máis da obra, tes a sensación de que sabes moitísimas cousas sobre Xela Arias. Ti, cando rematas de ler este libro, dis, caramba, eu parece que coñecín a esta muller. Ese nivel de detalle é porque está detrás a profesora Monse Pena e que é irremediable, que non podes fuxir dela porque forma parte de ti. Forma parte de min porque eu son unha profesora absolutamente vocacional, non? Farei no mellor ou peor, pero intento. Sí, seguramente eu escribín este libro pensando en que quen me ia ler pois era un público novo, non? E esa voz narrativa que está aquí, e xa digo que é narrativa, diríxese a un público novo, a que probe, a que vai a exposicións, a que escoite música, non? Porque a min tamén me gustaría sacar a literatura dos libros, e como lectora entusiasta que son, pois a min a literatura lévame tamén a outras manifestacións artísticas. Aínda así, a filóloga non quería deixar que un público máis especializado tivese aí moitas referencias de artigos, de entrevistas de Xela, de persoas que son
absolutamente expertas na súa obra, como pode ser Chus Nogueira, non? Quería que o libro tivese varios niveis de lectura, como ten un bo libro infantil que nos leva a diferentes capas, pois unha das miñas tentativas era esas capas, pero con especial atención a ese público novo, de aí que o mellor pois a pegada da profesora se note especialmente. Eu, ti sábelo, que eu son unha gran seguidora da poesía de Carlos Oroza, e a mí me sorprende moito esa amizade, esa relación de amizade entre Carlos Oroza e Xela Arias, non por nada, só polo singular que era Carlos Oroza, que a mí me dá moita rabia non ter coñecido nin a Xela Arias, confeso, nin a... Bueno, Carlos Oroza sí que o coñecín e vou contar agora unha anécdota que creo que o momento ben o merece. Carlos Oroza, no Faro de Vigo, dixo isto ao respecto da poesía de Xela Arias. Tu palabra en el verso se entreabre y sonríe en el quiebro y nos da su remoto placer convirtiendo la rosa en vocablos nocturnos, la fusión del aire en el verso y el mar en catarsis. Te saludo, soy feliz, celebro estar en el acontecimiento de tu poesía. Isto escribiuno Carlos Oroza no ano 1983. E esta delicadeza, esta potencia coa que escribe estes versos, dedicados aos versos de Xela Arias, Carlos Oroza, creo que ben merecen que eu conte aquel episodio na Feira do Libro de Vigo, onde eu convoquei a unha amiga poeta que se chama María Lado. Había un grupo vigués de poesía que recitaba aquel día e nós non coñecíamos o nome do grupo, nin os integrantes do grupo, pero íamos buscando a poesía polas rúas e alguén recitaba na Feira do Libro de Vigo, que ainda daquela se celebraba na Alameda, e alá fomos. E chegamos ali e a verdade é que quedamos impactadas polo perfil das persoas que recitaban, polo tipo de poemas tamén que recitaban, eran como de corte escolar, mesmo tanto na estética, o mellor había pois unha muller de 60 e moitos anos cunha melena negra pola cintura e unha carpeta forrada con imaxes de Barbies, entón era todo así como moi kafkiano e estábamos absolutamente alucinadas e de súpeto chega un home que era Carlos Oroza, o autor destes versos, insisto, tan bonitos, tan delicados, ponse ali ao noso lado e empeza a berrar: esto es una mierda, esto es una mierda, ¿quién se atreve a organizar esto? E a verdade é que nos quedou grabado ese momento e eu, cando teño oportunidade, presumo de que coñecín a Carlos Oroza nesas circunstancias e sigo reivindicando a súa poesía, que para min de verdade que é un poeta que a día de hoxe me segue poñendo a carne de galiña. Dicía antes, e díxeno de verdade, que hai momentos nesta biografía que son moi emocionantes, pero creo que esta biografía ten esas dúas características, emocional e emocionante, porque na persoa, no público lector, produce esa sensación, pero estou segura de que hai algún momento no que ti escribindo podes destacar que foi como especialmente importante para ti, ese momento no que se che pon a pel de galiña e que recordas, non? E, bueno, pois, por se queres compartilo aquí con nós. Creo que houve varios de feito, pero o contrario que me pasou coas outras biografías que escribín, tiven o título claro dende o principio, non? E ti sábelo, ademais, Ledi. Tiven o título moi claro, está sacado duns versos de Xela moi coñecidos, pero creo que ese serse intempestiva lle ia moi ben pola súa faceta de pioneira nos diferentes ámbitos. Pero quizáis o momento máis emocionante foi que cando eu fun entrevistar a Darío, o fillo de Xela, que hoxe é un mozo, ten 26, 27 anos, iba moi cortada, non? Cortada, intimidada, creo, porque me daba moito respeto. É moi difícil facerlle certas preguntas a alguén, non? E acórdome tamén que a miña filla parara a Darío no tempo e me dixo: mamá, ti sabes como falar cun neno de 9 anos? Porque como a min, eu, non, pero que Darío agora é un adulto, non? E hai algo que é o epílogo da biografía, que
que sae desa conversa con Darío, porque eu lle preguntei: Darío, ti queres que eu algunha anécdota que ti lembres especialmente de tua nai a poña no libro? El díxome: bueno, quizáis que moitas veces cando íbamos no ascensor da casa, ela me dicía se cando ela fose velliña, pois eu a ia axudar, lle ia levar as cousas, non? Entón eu xa na viaxe de volta decidín que sobre iso que Darío me contara, pois eu tiña que escribir un epílogo, non? O que non puido ser, que yo debía a él de alguna maneira. E aí está o meu diálogo con Xela tamén, como persoa na faceta afectiva. Que pasa cando ti tes case, ela tiña cando faleceu case a idade que teño agora, ou máis ben eu tiña case a súa idade, ela tiña 41 anos, eu acabo de facer 40, e pensaba que pasa cando ti marchas de súpeto e o teu fillo queda, non? Entón lle debía eso a Darío, e creo que foi o momento máis emocionante de min escribindo, porque confeso que o escribín moi emocionada, impactada, agradecida tamén pola conversa que tiven con el sobre Darío a diario, porque é unha carta ao fillo que oxalá fose capaz eu de escribirlle a esperanza a miña filla, non? Bueno, eres quen desde logo de escribir unhas biografías maravillosas. Eu xa fixen esta petición algunha vez, pero repito, que tensión. Aí eu deixo caer. Xa me gustaría que alguén escribise sobre min como Monse Pena escribiu sobre Xela Arias. Ti xa sabes que eu non quero estar viva para escribir a tua biografía. Xa o discutiremos en directo. No. Privado, xa discutiremos. E sigue xuntando premios, que a ver, varios volumes. Claro, pero eu imagínome que lle dan as letras e me chaman a unha Monse Pena bellísima e lle din: Monse, escribes a biografía de Ledicia Costas? Eu, no. Apenas a coñecín. O sea, no, a miña filla xa llo dixo, nun audio, dixolle: tú non te preocupes, que se morro escribo eu a tua biografía. Sí, comprometeuse. E agora isto quedou aquí recollido públicamente. Así que estamos felices. Non sei se hai algunha persoa do público que se anime a comentar algo, preguntar algo, algunha curiosidade. Se vos animades, pois deixamos aquí estes minutos finais. Sin presión, Estamos aquí en familia. Mira, che quería comentar unha cousa. Madonna, cantante, lle dixeron: bueno, tes 65 anos, tes que xubilarte xa. Dice ela: no, as mulleres maiores, eu non a considero aí tan maior, non temos por que xubilarnos, os homens siguen. Aunque fexe unha piltrafa como os Rolling Stones, isto añado eu, non o dixo ela, pero Rolling Stones, porque eu os miro e dixo: Dios mío, este tío dan medo. Entón vos, eu vos imagino con 65 anos, como coas cualidades de agora, hai que facer deporte, pero seguir escribindo. Pois non seguimos, non? Vamos, e con 75 tamén. Non temos medo. A ver, Agatha Christie escribiu hasta os 80 ou hasta os 90 anos. Aquí a escritora seria é Ledicia. Sí, claro, que ti es de broma. Eu só fago, bueno, biografías, escribo ensaio, vamos dicir, e xa sabemos pois que o ensaio en Galicia, por desgraza, non é un xénero moi lido, non? Sí que teño un especial interese tamén en reivindicar, e me estou, bueno, Madonna, si me escoita o fío da súa frase dicir isto, sorprenderíase, pero sí que creo que temos que valorar este tipo de libros, e insisto tanto nesa idea de que isto é un relato, porque ás veces damos a biografía como un xénero absolutamente real e non o ten unha parte ficcional moi grande, de aí que esa parte literaria que ten a miña biografía estea tan presente, non? Creo que era importante recordarlle aos lectores e lectoras, non? É unha imaxe construída cada vez que escribimos unha biografía. Bueno, tamén é moi honesto pola túa parte deixar constancia diso, polo menos eu así o considero. Alguén máis se anima ou quere comentar algo?
cousa. Eu cando leo unha biografía, di sempre por sentado que son fieles os feitos da persoa, o que dixo, que deixou de facer. Vou por sentado iso. Pero bueno, xa li unha biografía de que se fixo fai anos de Emilia Pardo Bazán, agora li un artículo nunha revista sobre a súa vida, non, sabes, hai cousas que son completamente contradictorias. Claro, eu cando digo eso non quero dicir que os datos que estean aquí non sexan certos, pero é verdade que as persoas e todos temos esa experiencia, lembramos dunha determinada maneira. A memoria, a lembranza xa é unha construción e que eu escribo a partir dese barrido bastante rigoroso que fixen de xornais, das revistas nas que colaborou Xela, da súa obra literaria e, por suposto, das entrevistas. Pero as lembranzas que temos xa son unha construción. E claro, eu recollo ademais esa construción. Entón, por iso me gusta insistir en que non temos que facer nin mitos, nin pensar que unha biografía é unha verdade absoluta, non? E de feito, en personaxes históricas como pode ser Emilia Pardo Bazán, as biografías poden amosar imaxes contradictorias, como está ocorrendo por outro lado, non? Bueno, eu quería preguntar, porque ben. notei en falta que non falaches da Xela mestra, ou por lo menos non me enterei, como ti tamén o es, pois saber que relación, porque a mí me parece importante, se percibiches así algún diálogo con eso. Aparece un pouquiño, non? Cando pois ela está, por exemplo, en Santa Comba, conto, non? Que os alumnos lle fan esa broma de envolverlle o coche de papel hixiénico. Cando che fan iso é que te queren moito, eso sempre é así. Cando se atreven a facerche bromas, tal. Pero aí tiven un valeiro realmente, é que quen máis te coñece como docente non son as túas compañeiras, senón que é o teu alumnado, e non din contactado con ningún alumna dela. Isto foi algo que me deu moita mágoa realmente, e son moi franca. Despois veu a historia do peche perimetral máis serio e xa foi imposible. Claro, eu tamén facía as contas, ela estivo en activo como docente máis ou menos 5 anos, se non me equivoco, non? E claro, a xente da que foi profesora ten agora a miña idade un pouquiño menos, entre 35 e 40. Imposible localizalas. Intentei no mesmo coa alumna que escribe en Xela Arias Quedas en Nós, o libro que coordinou Valentín, e non a puiden localizar nin por redes, nin por nada. As miñas pescudas pois aí chegaron ata onde chegaron. Pero bueno, quedo con esa idea que me dixeron as amigas de que era unha profesora absolutamente vocacional, entregada, moi puntillosa, con querer aprender, con querer saber. Diso falo tamén mínimamente. E iso, teríame gustado moitísimo falar cunha alumna, cun alumno para que contase como era Xela en clase, porque claro, os compañeiros non están con nós cando facemos bromas, cando nos enfadamos, cando ensinamos. A clase é un mundo en si mesmo e aí pasan cousas moi bonitas moitas veces, non? Bueno, pois moitas grazas. Eu creo que damos por pechado este acto e non damos por pechada a biografía, todo o contrario, está aquí o voso dispor. Sigamos celebrando a vida e a obra de Xela Arias, como dixo antes Monse, que a partir do 17 de maio continuemos deixándonos querer e agarimar polos seus versos. Grazas por acompañarnos neste xerán e moito ánimo para ese recta final de cara ás letras, Monse, que che queda por diante. Moitas grazas e moitas grazas a todas e a todos por acompañarnos. Un agradecemento moi especial a Amparo e a Lois por acompañarme non só hoxe, senón todo este tempo, non? Agradecevolo moitísimo. Grazas a ti.